Ola, boas noites, como están? Benvidos ao último faladoiro da semana. Dende o debate de actualidade de Correo Televisión, enviámoslles un saúdo a todas aquelas persoas que nos escoitan a través dos diferentes diais de Radio Obradoiro. Este venres queremos facer unha diagnose da situación do galego. Hai uns días coñecíamos un informe do Consello Escolar de Galicia que alerta sobre a presenza deficitaria do galego na educación infantil e na primaria. Dese informe e de como podemos protexer e promocionar a nosa lingua falaremos no programa de hoxe. Están connosco no plató de Correo Televisión Marisol López, secretaria xeral de Política Lingüística. Boas noites. Boas noites. Benvida. María Xosé Pérez Mariño, que é directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa. Que tal, María Xosé? Boas noites. Hoxe un pouco afectada. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Gracias a vos. Manuel González, secretario da Real Academia Galega. Boa noite. Boa noite. Benvido. É Xesús Ferro Ruibal, académico e secretario do Centro Ramón Piñeiro para a Investigación en Humanidades. Hola, Xesús. Hola, que tal? Benvidos todos a este faladoiro centrado na situación do galego e comezamos xa a primeira pregunta obrigada. Goza de boa saúde a lingua galega? Vou comezar, se me permiten, por Xesús Ferro Ruibal. Pois é unha sorpresa porque cando non pensaba empezar eu, porque a min, cando me preguntan, sempre digo que sí, que a saúde é moi boa. Todos os organismos vivos teñen problemas, eu teño problemas, algún día morrerei, pero estou absolutamente seguro de que cando eu morra a lingua galega seguirá falándose, porque hai fillos e hai outras xeracións que veñen detrás. O galego ten moita máis saúde que a min. Igual de optimistas son os demais. A ver, Manolo. Xesús Ferro acaba de decir que a lingua é un organismo, non? É como todos os organismos, teñen días mellores e días peores. Eu quizás non sería tan optimista como a él, non? O galego, todo o mundo sabe que viviu unha situación histórica difícil, non? E como consecuencia desta situación histórica, hoxe non podemos afirmar que goza aínda de boa saúde. O que pasa é que sí, a verdade é que creo que nunca houbo tanta conciencia para recuperar a saúde do galego como hai neste momento, nunca tivemos tantas posibilidades para poñer os medios para recuperar a saúde e creo que neste momento pois que se están dando pasos positivos cara a converter o galego na lingua normal desta sociedade, na lingua que é propia dela e que espero que en non moito tempo sí que recobre a saúde de verdade e que poidamos falar todos de unha plena normalidade do galego dentro da nosa sociedade. Marisol López, que está centrada traballando todos os días nesa liña, como ve? Pois, bueno, vexo así na liña que acaba de indicar Manolo González, eu creo que ten unha saúde non óptima, pero sí está efectivamente nas mellores condicións que eu creo que nunca tivo, non? Logo desa etapa negra de séculos en algúns casos, no século XX, pois de estar absolutamente prohibido, pois neste momento eu creo que estamos nas condicións de apoiar e de recuperar esa saúde óptima, non? Desde aí, dende logo, dende a Secretaría estamos traballando nesa liña. Temos que convencer sobre todo a xente nova, non? De que estamos diante dunha lingua que é útil, que amosa a nosa identidade, que nos permite expresarnos e que realmente expresar a nosa maneira de ser como país, non? E ademais que é, como digo, que é útil porque nos vai facilitar, se cabe, o feito de aprender o galego, de manexar tamén o castelán, pois realmente de aprender outras linguas, que é do que se trata. Estamos nunha sociedade globalizada no que eu creo que debemos afirmar e afianzar o noso, non? Pero obviamente temos que movernos nese multiculturalismo, non? O que non podemos renunciar. María Xosé. Pois penso que goza dunha mala saúde ferro, é dicir, esa saúde que ás veces non é óptima en ningún momento, pero que está aí consistente, que posibilita que se vaya construindo un país sobre ela, é unha educación, unha forma de ver o mundo, unha complementaridade cos outros.
e as outras. Eu penso un pouco como Marisol, que temos unha lingua que temos que defender, porque ademais eso nos posibilita un mellor desenvolvemento no mundo dual. Canto máis linguas saibamos, e nós temos un privilexio tendo dúas, viño un informe no país fai pouco que ter capacidade de dúas linguas posibilita a atención, o esforzo, a comprensión, a flexibilidade do pensamento. Eso temos casi de partida. Sería un verdadeiro desastre que non utilizáramos esta posibilidade que temos. Pois con esa mesma pregunta que lles facía eu aos nosos convidados, saímos ás rúas de Santiago. Vexan vostedes o que pensan os cidadáns sobre a saúde da lingua galega. Creo que sí, cada día máis, pero podía ser bastante máis, a verdade. Pero bueno, vai mellorando a cousa, Mentres a calquer lado a xente pide en galego, non sei, cousa bastante habitual. Mellor, non? Eu para min sí, pero eu non teño ningún problema falando galego. Eu creo que vamos a máis. Polo galego entendo a normativa da calle e outra cousa é a normativizada. Cada vez parece máis difícil falar normativamente conforme aos requisitos pertinentes. Me lembro cando era mozo que falar galego era como que de paletos, non? E hoxe en día, pois, afortunadamente, os rapaces, eu teño un rapaz de 19 anos e incluso ten editado un libro en galego. No, para nada, porque somos muchísima la gente que incluida yo que no somos galego parlantes, entonces es imposible. E non somos porque non nos enseñaron, entonces es imposible. Eu que son de Pontevedra, unha cidade que non fala moito, fala máis castelán que galego, cando chegas a Santiago daste de conta de que falan moitísima xente galego. Pois non moito, entón. Penso que nos ámbitos máis intelectuais, pois sí, pero está cultivándose un galego que non é o da rúa realmente, así un pouco inventado, digamos. Penso que nos povos un pouco máis, pero que realmente estás mezclando co castelán. Bastante ben. Podría mellorar. O futuro ten o que nos lle queiramos dar. A lingua galega ten unha situación moi mala hoxe. Eu penso que non hai o apoio que ten que... Bueno, aparte de que a xuventude xa non está concienciada neso, e non hai o apoio das institucións que ten que ver. Hai que fomentar moito máis iso, porque asociase o galego ainda co atraso e con todo eso. Eu penso que está cada vez máis en desuso e non hai apoio nin na escola, nin nada, vamos. Hombre, eu penso que se va poquito a pouco. Que non, porque lle falta bastante xente que emprega o idioma, non? Neste momento penso que non hai moita xente que fale, a verdade. Na escola ensínanse, despois cada un é libre de facer o que queira. Non gozo, non? Eu son monolingüe, pero non gozo, non? Hai moitos prexuizos. É problema cultural, é problema do país, é un problema de cultura. Eu vivi moitos anos en Cataluña e a xente é orgullosa da súa lingua, aquí non. Con moito respeto, hai moito acento de supermercado. De grande superficie. Señorita, pase por caja, sabes? É dicir, nós temos unha fonética, unha lingua e hai que respetala, non? Saben vostedes que os nosos enquisados non son demasiado optimistas, escoitábase por aí cousas como falta apoio, asociase o galego co atraso, hai prexuizos, non hai orgullo pola lingua, tamén hai xente que decía que se mellorou nos últimos tempos. Comentarios? A ver, Marisol ou María Xosé, a que queira. A verdade hai cousas interesantes, bueno, hai cousas interesantes, efectivamente. E cousas que matizar, supoño. Sí. Eu creo que dende as institucións, se falo lóxicamente desde o organismo que dirixo, é dicir, desde o Departamento da Secretaría Xeral de Política Lingüística, bueno, sí que estamos traballando e apoiando realmente ese emprego do galego, ese maior uso do galego, non? É verdade que neste momento, como xa comentábamos ao principio, a verdade é que a situación en canto a competencias é boa, moi boa, non? Aquí en Galicia o 100% podemos dicir da cidadanía comprende o galego, unhas porcentaxes altísimas pois pódeno escribir, pódeno falar, pero é verdade que sen embargo sí que se está perdendo unha parte do uso, sobre todo na xente nova.
e o apoio das institucións e o apoio da Secretaría neste caso vai justamente nesta liña, non? E as accións que estamos levando adiante digamos que van na liña de lograr que a propia administración autonómica faga de sexa a que impulse realmente a normalización no uso, non? E isto fixémolo e acabamos de poñer en marcha o que é a Comisión Interdepartamental coa que se está traballando e estamos, digamos que traballando con todas as consellerías para lograr realmente ese maior uso da lingua. E por outro lado, bueno, estamos desempeñando dentro desta campaña xeral da que traio a chapa, moi bonita, por certo. Moitas grazas. Pois estamos a piques de sacar unha campaña dirixida ás nais e aos pais, aos futuros nais e pais, para que realmente, para lograr algo que creemos que hai que recuperar cada vez máis, que é a transmisión familiar, non? E, bueno, esas son, digamos, que as dúas liñas. Logo, obviamente, o ensino é unha peza moi importante e desde aí, ademais das competencias que teñen que adquirir no ensino, que con novo decreto eu creo que realmente pois hai que avanzar nesa liña. Dentro dese novo decreto, dicir, eu creo que o pulo que lle estamos dando aos equipos de normalización, que estamos principiando a darlle os equipos de normalización, creemos que poden lograr esa conexión co entorno, co contorno no que están os centros, e que realmente van apoiar tamén, creo eu, ese maior uso, non? É dicir, que hai apoio. Sen dúbida, sen dúbida. Mara Xosé, comentarios desa enquisa, algo que lle chamara especialmente a atención, o que non estea de acordo? Non, como non vou estar de acordo. O que opina a xente é verdadeiramente unha opinión que ela vive como tal. O que sí penso é que se fala a veces de tópicos. Por exemplo, cando se dice que o galego normativo, que é un tópico total, que é o galego que se fala na calle, nos esquecemos que calquer idioma, sempre hai un idioma que se escribe e que está normativizado, é un idioma que se fala, e que os idiomas, se non son vivos, non existen. Un idioma que non evoluciona, que non cambia, que non se usa, non ten existencia. Pero cada un nos falamos según o vemos, e iso sempre é interesante. Teño que dicir aquí que a escola avanzou moitísimo neste senso, pero a escola solo é responsable do coñecemento nas mellores condicións posibles, que se anima a xente a facelo útil, porque se na escola se utiliza, se pode ver que sirve para comunicarse en linguaxe científico, en linguaxe emocional, en linguaxe aquel que é o que permite o avance de calquer pobo. Pero iso é o único que pode asegurar a escola. Pero, como ben decía a Secretaria Xeral de Política Lingüística, o entorno social en que se vive é o que fai que un se sinta cómodo ou cómoda para poder utilizalo e para que poder servirse na vida habitual. E iso é o que temos que lograr mediante unha sociedade coherente a favor do galego. Non podemos asumir só desde a escola unha carga que non pode levar. Ten que ser un problema de contorno, un problema en que, cando vayamos a mercar ao supermercado, os produtos sexan que de ter un nome, unhas especificacións en galego. Cando merquemos un billete, un avión, as indicacións de calquera estrada teñan un nome galego. E cando podamos vivir como en galego todos os sucesos da nosa vida, entón teremos normalizada unha lingua. Jesús, Manolo... Eu que son optimista e antes fui moi breve porque parecía que tiña que ser moi breve. Eu o que me sorprende é que cando se fala da lingua galega casi sempre tendemos a ver únicamente os buratos do queixo. Nesta mesma enquisa que acabamos de contemplar, eu teño a percepción contraria, de que a maioría dixeron que gozaba de boa saúde. Sen embargo, quen preside este debate tivo a habilidade moi galega de seleccionar únicamente as 3 ou 4 cousas negativas que se dixeron nun conxunto. Non, parece que non percibiu, e iso é moi galego, non percibiu, por exemplo, que unha persoa que de Pontevedra
salientou que aquí en Santiago parece que todo o mundo fala en galego. Non temos capacidade para ver o queixo. É unha cousa que é case atávica. O de está ben a lingua, ten saúde a lingua, eu creo que temos que explicar un pouco comparado con que e comparado con quen. É dicir, comparado con que? Eu criei-me unha parte da miña infancia en Santiago, aquí neste Santiago, e eu xuro que non recordo nin un solo neno do que é o casco vello de Santiago que na miña infancia falase galego, ningún. Agora estamos dicindo que a mocedade non fala moito galego, pero cando eu era pequeno non recordo un solo neno que vivise no centro de Santiago que falase galego. E incluso nos que vivíamos pois na Almáciga, que daquela nin siquiera tiña rúas pavimentadas, eu non recordo tampouco moitos nenos que falasen galego na Almáciga, ou na Rúa do Rosario, ou na do Medio, que foi onde eu vivín moitos anos. Comparado con que? Por exemplo, na miña infancia é absolutamente imposible imaginar que un documento notarial en Santiago se puidese facer en galego. Hoxe non só é predicible que se imos a un notario haxa alguén que faga un documento en galego, sino que é predecible que entremos nunha aula da Universidade Ochou e que haxa un profesor que estea dando as clases en galego. Incluso que un profesor estea dando as clases en castelán e que haxa alumnos tomando as notas en galego. Isto, na miña infancia, era inimaginable. Por lo tanto, aquí hai... o que había na miña infancia era unha diglosia clarísima. A aldea e a cidade, o informal e o formal. A xente da aldea vivía permanentemente na informalidade. Hoxe, eso tronzou. Porque hoxe, na zona máis urbana dunha cidade capital como é Santiago, podemos encontrar xente que fale galego. É posible que nunha reunión científica do Hospital de Santiago, na que se debate un caso médico grave, haxa algún médico que nesa reunión científica fale en galego. E iso é novo, eu creo que iso antes era inimaginable. Hai moitas cousas que foron cambiando e a min pareceme que unha cousa que dunha vez por todas había que cambiar nos debates sobre a lingua é deixar de debater sempre sobre a desgaleguización e empezar a debater sobre a regaleguización. É dicir, San Luís é unha empresa radicada aquí en Santiago que hai moitos anos que fai toda a súa publicidade en galego. Todo o que mete nas caixas do correo en Santiago e en toda Galicia, todo eso hai anos que o está facendo en galego. E vaille ben económicamente. Non hai ningún estudio sociolingüístico sobre esa realidade. Eu digo, cando os galegos imos empezar a estudar científicamente esas cousas? Cando imos empezar a debater sobre a regaleguización? Porque aí hai moito que estudar, porque hai cousas que aquí funcionan e que en Cataluña non funcionan, e hai cousas que funcionan en Cataluña e aquí non, e todo eso está sin estudiar. Estamos sempre co debate de si morre ou non morre a lingua. A min, sinceramente, é un debate que me cansa porque, ademais, non conduce máis que a mandarlle a xente mensaxes negativas que non conducen a nada, porque os que estamos aquí estamos loitando día e noite polo futuro do galego. Entón, o propio debate sobre a morte parece que non só non corresponde á realidade, senón que non conduce a nada positivo. Manolo. Ben, eu concordo bastante co que acaba de decir Xesús, que é hora xa de poñer, digamos, a mirada sempre sobre os aspectos negativos, sobre a morte da lingua, e mirar dunha vez cara ao futuro, lanzar mensaxes ilusionantes, mensaxes de creatividade, mensaxes de posibilidade, mensaxes de fe en nós, non? Que creo que son as mensaxes, ademais, máis constructivas e que responden tamén boa parte á realidade, non? Aínda que nesta enquisa se manifestaron opinións que parecen contradictorias, eu creo que case todas obedecen a unha realidade. Todas as respostas, aínda
dun signo e doutro signo, non? Había un grupo de xente, Xesús acaba o de dicir agora, que di que o galego que mellorou e que goza de mellor saúde, non? Isto, en certos aspectos, parece evidente, non? Hoxe o galego é a lingua da administración, hoxe o galego é a lingua da escola, por menos nunha parte significativa, hoxe o galego está presente na xustiza, hoxe o galego está mesmo incluso presente en sectores como a policía ou a Guardia Civil, hoxe o galego está presente na nosa sanidade. Son ámbitos onde, como acaba de decir Xesús, non hai tantos anos en que estaba totalmente desaparecido o galego, non? Hoxe contamos cunha literatura galega importante, cunha literatura que ten ademais certo peso dentro do Estado español e internacionalmente. Entón, nestes aspectos eu creo que a saúde mellorou evidentemente, e acompañando a estes cambios eu creo que conseguiuse eliminar en boa parte o complexo de auto-odio que tiñamos asumido ou que tiña asumido unha parte importante da poboación galega. Pero isto non quere dicir que todo se solucionara xa. Por exemplo, é verdade que desapareceu o auto-odio, pero aínda seguen existindo certos complexos de inferioridade que non se manifestan ao mellor na superficie externa, pero que sí que están subxacentes nos comportamentos de moitos galegos. Hai 3 anos a Real Academia Galega, o Seminario de Sociolingüística, sacou un traballo que se chamaba O Galego segundo a mocidade. E, utilizando unha técnica de máscaras, os matched guys, tratábase de indagar sobre os valores profundos que subxacían referidos ao castelán e ao galego dentro da mocidade de Galicia. Por exemplo, detectamos que o castelán que se identificaba moito máis co progreso, coa capacidade de iniciativa, co poder económico. En cambio, o galego, curiosamente, valorábase moito máis con factores de progresos, o galego desgaleguizado, o galego acastrapado, o galego con entoación do castelán, que é o galego tradicional. O galego tradicional, recordo que únicamente saía favorecido as persoas que o falaban, que se consideraban como máis traballadoras, máis fiéis, e creo que eran máis simpáticas. Creo que eran os 3 ítems de carácter positivo que se asociaban claramente coas persoas que falaban este tipo de galego. Por lo tanto, digamos que aínda hai certos complexos con respecto á nosa maneira de falar que nos fan adoptar ás veces unha postura un pouco de inferioridade e que se traslucen a hora de utilizar a lingua. Alguén comentou aquí que o galego era fundamentalmente cousa de ámbitos intelectuais. Tamén neste traballo aparece, isto aparecía non nesta parte do estudo, pero sí nas entrevistas en profundidade, nos grupos de discusión, que tamén había un sector da mocidade que identificaba moito o galego con 2 sectores fundamentalmente. En primeiro lugar, coa xente da administración, e dicían que o galego era fundamentalmente útil para traballar na administración e tamén como propio de ámbitos intelectuais. Por iso me fixo moita graza a min a resposta aí dunha persoa. Pero isto tampouco nos pode facer pechar os ollos a unha realidade. O galego ten certas doenzas, non? Marisol acaba de decir, poñer o dedo na chaga dun problema importantísimo que é o da transmisión familiar. É difícil asegurar o futuro dunha lingua se non se asegura a transmisión familiar. Non só polo que significa de proceso de aprendizaxe da lingua, sino polas repercusións que ten despois no futuro de cara á súa utilización. Xa no mapa sociolingüístico do ano 94 se detectou que
Mentras que a xente que aprendía a falar galego na casa dunha maneira natural, de maior, máis dun 90% utilizaba o galego dunha maneira natural e habitual. En cambio, os que aprendían o galego na escola, só un 7,9% utilizaba o galego despois de maior. E isto vese tamén cos datos da actualización do mapa sociolingüístico de Galicia, onde, por exemplo, tamén incidindo noutro aspecto que puxo de manifesto Marisol, vese como a escola acada un papel moito máis nuclear que hai 10 anos ou hai 12 anos. Por exemplo, hai xa un 10% máis de persoas no global que aprenderon o galego na escola que hai 12 anos. É dicir, a escola como lugar de aprendizaxe do galego adquiriu un lugar moito máis relevante. Pero, a parte diso, eu incidiría tamén noutro problema que non me parece menor, que é a calidade do galego. A calidade do galego. Eu creo que neste aspecto sí que temos que dar tamén un sinal de alarma, porque, sobre todo, o galego utilizado, e inclúome dentro deste grupo, por un lado, nos medios de comunicación non sempre acada o nivel de calidade que debía ter. Pode ser máis duro que... Pode ser máis duro que... Non me estou referindo, porque creo que hai que agradecer o esforzo que moitos medios de comunicación están facendo para a incorporación do galego. Vou interrumpir un momentiño, imos facer unha pequenísima pausa para publicidade, volvemos de seguido en Faladoiro e seguimos a falar da situación do galego. Perdón, é que eu... Estamos xa de volta en Faladoiro, hoxe con Manolo González, Xesús Ferro Ruibal, Marisol López e María Xosé Pérez Mariño. Estaba a falar Manolo González cando marchamos á publicidade sobre a calidade do galego. Prosiga cando queira. Sí, estábame referindo, feito de chamar un pouco a atención sobre un problema que me parece importante, grave, que é o da deturpación do galego. É que todos debíamos facer un esforzo por mellorar a calidade lingüística, porque non podemos esquecer que o galego é unha lingua aínda baixo teito, non? É unha lingua que falada por unha comunidade que está inserida dentro dun Estado, o Estado español, está convivindo con outra lingua que é máis poderosa por número de falantes e porque ten, digamos, ao seu servizo todos os medios que conleva, digamos, o poder estatal, non? Simplemente calquera pode mirar os medios de comunicación, as cadeas de televisión que teñen acceso os galegos en castelán en lingua galega, non? Pois, digamos que o 80% en castelán e o 20% en galego. As posibilidades, non a escolla que faga cada un. Decía que hai que ter cuidado sobre todo coas interferencias, non? É que hai veces que se nota pouca preocupación na lingua falada, por exemplo, nos medios de comunicación. Estou me referindo a cousas como a colocación dos pronomes, despalatalización do xe, non pronunciación do N velar, a perda da distinción de aberto e pechado e a adopción do vocalismo castelán. Este é un problema grave porque as linguas desaparecen porque se deixan de falar, non? Pero tamén desaparecen por outro medio moito máis sutil que é a perda de personalidade. Este é un problema que se dá cando hai linguas en contacto e que son linguas xenéticamente moi próximas, que son linguas, digamos, da mesma familia e con relativas poucas diferencias, non? Entón, se nós adoptamos a fonoloxía do castelán, se adoptamos a sintaxe do castelán, aínda que utilicemos palabras galegas, pois a verdade é que estamos progresivamente camiñando cara a un dialecto do castelán, non?
Non só os medios de comunicación, por exemplo, todas as clases dirixentes creo que debían facer tamén un esforzo en mellorar a calidade lingüística polo efecto mimético que ten, non? As persoas nas sociedades tenden sempre a imitar as persoas pois, con poder social, con poder económico, con poder de algún tipo. Entón, digo que o galego das clases dirixentes é fundamental tamén para actuar como modelo social. Os demais, como vedes este asunto? Eu penso que no análise que ti faz eu estaría en desacordo con algunhas cousas. Por exemplo, aínda que a modelización é fundamental, o problema é que a sociedade galega ten outros problemas de base que lle fan que utilice a lingua dese xeito que como un certo vitimismo. E o problema é que a sociedade galega non só fai con o galego, é que ten unha autoestima colectiva moi baixa. É dicir, que eu creo que hai que facer análisis que non só se reduzan a lingua para ver cales son os problemas que temos nós na uso da lingua. Un vitimismo que xa nin se pode utilizar para as mulleres, en que somos ou nos consideramos peores ou que non podemos alcanzar outros problemas, outras metas, fai que reproduzamos o mismo na lingua. É dicir, eu creo que non é só un problema de lingua ás veces, é un problema desta sociedade en que nos temos que creer que somos capaces de facer as cousas. No ensino se vive moito isto. Nós non somos, hai que chamar alguén de Cataluña, hai que chamar alguén de Madrid, que é o que sabe, porque nós non sabemos, pero non en lingua, en calquera cousa. Entón, penso que hai que atacar os problemas en unha raíz de como somos como pobo para intentar que a nosa autoestima creza. En ese momento en que creza, estaremos orgullosos de todo o que somos, nos representa, sentimos, pensamos e podemos desenvolver. E a lingua forma parte desa forma de ser. Eu quero para o meu país eso. E quero que a escola poda pasar ese influxo positivo de que somos un pobo, verdadeiramente un pobo que pode, sabe, quere facer cousas. É que a min é que me parece que a raíz dos problemas da lingua, eu estou completamente de acordo contigo no que estás a dicir, é un pouco ese victimismo e ese total para que ou fallos que temos os galegos casi atávicos, que somos incapaces de conectar, que somos a vanguarda mundial en certas cousas da economía, en certas cousas pois do mercado, os galegos somos vanguarda mundial, en certas cousas da investigación médica. Agora temos un galego egrexio que é o Dr. Cacabelos, que é unha autoridade mundial no Alzheimer, pero hai entre os galegos autoridades mundiais noutras materias, como pode ser o xenoma e así. Somos vanguarda mundial en moitas cousas e, sin embargo, seguimos sempre co discurso de que isto é un desastre, nós non podemos facer nada. Nós non somos máis que ninguén, pero tanto como os máis. E o victimismo que mantemos en relación á lingua, efectivamente, é moi nefasto, porque noutras áreas funciona exactamente igual. Eu recordo que García Sabel repetía moitas veces unha cousa que era: a min gustaríame borrar do dicionario galego algunhas frases que os galegos repetimos moitas veces, e unha delas era total para qué. Total para qué. El decía, ese total para qué leva matado moitísimas iniciativas moi bonitas e moi productivas en Galicia xa no momento de nacer. E logo, esa obsesión de ver todo sempre en negativo. Porque, por exemplo, aí alguén dicía que se está perdendo o uso do galego na xente nova, pero eu digo, pero estáse perdendo ou estáse gañando? Porque eu non teño a mesma percepción. É dicir, eu teño neste momento 62 anos, crieime unha parte da miña vida nesta cidade de Santiago e eu teño unha percepción completamente distinta. É dicir, aínda que hoxe haxa únicamente un 15% de nenos en Santiago de Compostela que falen galego, que eu creo que hai máis, pero aínda que non houvese máis que ese 15%, eu estou convencido que cando eu era neno non había un 15%.
Aquí, na cidade de Santiago non había un 15%. É dicir, por eso eu digo eso. E logo hai outra cousa que tampouco somos capaces de percibir. En Galicia hai unha cousa que se chama, que podíamos chamar os falantes pasivos. Igual que hai fumadores pasivos, pois hai falantes pasivos. É dicir, as estatísticas din o galego non o falan sempre máis que un 50 e non sei cantos % da poboación. Pero ben, se hai un 50 e algo máis por cen, aínda que non sexa máis que un 51%, que falan ou falamos habitualmente galego, iso implica que o outro 49% son falantes pasivos. E agora, por eso eu dicía antes, vai ben, vai mal, comparado con quen? Por que? Pois porque no País Vasco non hai isto. É dicir, un vasco que queira falar en vasco ten que encontrar unha persoa que saiba vasco para podelo falar. Un irlandés que queira falar gaélico ten que encontrar outro irlandés que saiba gaélico para poder falar gaélico. En Galicia a inmensa maioría das conversas ou son en galego ou son bilingües. Tamén é certo que hai un núcleo de conversas en diferentes ámbitos que son monolingües en castelán. Pero a min gustaríame que alguén me dise realmente a porcentaxe de falantes pasivos, porque estes falantes pasivos son un elemento de futuro tamén. Eu fui un falante pasivo algún tempo da miña vida. E entón, houve un momento que determinadas circunstancias fixéronme ver que eu estaba sendo actor dunha película da que non era consciente e que estaba sendo o malo da película. Entón decidín cambiar de papel. Por qué? Pois porque houve certas circunstancias que me tocaron o corazón e tamén me tocaron a cabeza. E entón decidín cambiar. E eu digo, os falantes pasivos, hoxe son falantes pasivos, mañán poden ser falantes activos. E o que temos que facer, deixar de falar de morte da lingua e falar de como imos tocarlle o corazón aos falantes pasivos. Que, ollo, os falantes pasivos saben falar galego. Pode ser que non o falen nunca, pero o feito de que nos permitan a nós vivir en galego xa son amigos. É dicir, o problema é que o avance do galego témolo que ver como un proceso de seducción, como un proceso de cordialidade, non como unha batalla. E eu creo que temos que empezar a ver cousas que pasan. Por exemplo, a mí sorpréndeme que o outro día houbo no Hostal un acto impresionante que foi a primeira vez que o houbo na historia de España e a inmensa maioría da cidade de Santiago e dos galegos non souberon que ese acto existira. O Correo deu boa noticia do acto, pero o feito é que ali estaban dous xenerais da Guardia Civil, estaban un conglomerado importante de guardias civis, estaban as máximas autoridades da Policía Nacional, da Policía Autonómica, da Policía Municipal, e estaban todos reunidos alrededor desto que estamos a falar, da realidade, da forza e do futuro da lingua galega. Isto nunca sucedeu na historia de España. Dende que España existe, nunca houve un acto no que as forzas de seguridade se reunisen a falar do presente e do futuro da lingua. Pois isto, os galegos non somos capaces de percibilo, pero existiu. E de todas as veces que eu fun a un acto ao Hostal, foi a vez que vin o Hostal máis abarrotado de xente. E ali había uniformes de todas as cores. Entón digo, como é posible que a sociedade non perciba isto? Por eso digo que os debates do galego, eu creo que hai que poñelos, hai que sacalos á rúa, e eu creo que hai que poñelos noutro terreo. Sí. E logo Marisol, que este tamén. É verdade o que decía Ferro en relación cos falantes pasivos, é que eu creo que os falantes pasivos, se somos falantes, digamos que activos, un 50 e algo máis por cento que utilizamos a lingua como a lingua galega como habitual,
digamos que o réstato ao 100% tamén son falantes pasivos, ou podémoslos interpretar como falantes pasivos. É que son moi poucos os ámbitos nos que hoxe, e isto tamén é novo, son moi poucos os ámbitos nos que hoxe ti fales en galego e alguén che diga, hábleme usted en castellano. Bueno, eu creo que efectivamente... Ainda queda algún ámbito, pero ainda queda algún ámbito. Desgraciadamente, un que me doi moito porque eu son crente, o ámbito religioso. É difícil aínda, en moitos casos, encontrar un cura que faga o funeral en galego, que faga o casamento en galego. Aínda é difícil, sobre todo na diócese de Santiago. Pero aínda quedan... Pero eso xa é arcaico. É dicir, que alguén hoxe nunha reunión, por formal que sexa, de, oiga, habla usted en castellano, xa non se leva, xa é antigo. A propósito dese, hai algúns que non sei como se chama o cura, eu asistín realmente a un funeral e prometín que iba a volver, pero non volvín. Eu, a diferencia, pois, digamos que non son tan creente, eu moi creente. Pero é un cura que fixo un funeral na capeliña da Rúa de San Pedro. Bueno, un cura con un galego maravilloso e fixo absolutamente todo en galego. Eu que non sei se lle pediu antes ou se xo fai por propia iniciativa, que creo que é o que ocorre. E me parece que esas cousas efectivamente hai que poñelas hai que divulgalas, non? Porque é verdade que é dicir que haxa unha digamos que algún acto deste tipo no ámbito religioso ou en calquer outro ámbito en galego, eu creo que si é ou pode ser bastante habitual, pero tes que pedilo, non? É dicir, aínda estamos nesta fase en que quero que me fagan o notario, quero que me faga unha... Bueno, pois teño que dicirlle, mire, quero que a faga en galego. Bueno, nos temos que lograr e estamos traballando nesta liña para que realmente, cando menos, o sea, se lle pregunte se quere en galego ou se lle diga, mire, fago en galego. E se non, mire, non a quero en galego, bueno, pois fago ya en castelán, non? Pero dalle a volta, non? Pero é verdade que eu creo que nese aspecto si se cambiou, si cambiou e cambiou moito. Eu son algo máis nova, algo máis nova, pero é verdade, pero veño da zona rural. As mulleres sempre sedes máis novas. No, pero isto é por carné de identidade en bilingüe. Pero, no, perdona, eu unha cousa que quero decir, porque fixen unha alusión á Igrexa e eu considero-me crente. A min doime o que pasa. Non o digo como unha crítica dende fora, doime dende dentro. E ao mesmo tempo que me digo que me doi, tamén digo, en boa parte, todo isto que estamos a falar aquí naceu no ámbito da Igrexa, é dicir, foron grandes eclesiásticos os que levantaron por primeira vez esta bandeira. É dicir, está Sarmiento, a primeira gramática dun cura, houbo, aquí mismo en Santiago había un cura, o Pardo de Andrade, que andaba na feira vendendo uns versos en galego a principios do século XIX. O clero debémoslle moito. E en boa parte, pois, o Concilio Vaticano II, eu algunha vez teño dito que lle debemos unha boa parte do que foi a transición política española tamén. Pero bueno, hai moito que mellorar no ámbito da Igrexa. Sí, remata Marisol, me parece que estaba xa para rematar, non? Bueno, que procedía da rural. Decía que procedía do rural e efectivamente, é dicir, a min eu son das que supoño que como outros moitos sufrimos ese menosprezo ou ese desprezo, non? Pola lingua. Fun, ademais, asistín durante uns anos o que era a escola unitaria, bueno, pero separadas, nenas de nenos. En esa escola a miña conciencia de entrar na escola desaparecía o galego, saías da escola e o que tiñas realmente era o que utilizabas cando xogabas, era o galego, non? É dicir, dentro o que desaparecía absolutamente. Claro, cal é a diferencia daquela época da túa, da miña? Que na miña aldea eu xa era un pouco grande cando chegou a primeira televisión aldea. É dicir, que estaba a radio, pero na radio ia soparte, e os nenos, pois, mira, andábamos xogando, importábanos bastante pouco, non? E entón, digamos que a vida se facía en galego, polo menos nesta zona, moito máis en galego. Agora
é verdade que temos moitas máis posibilidades e temos que lograr maiores espazos de uso, non? Porque onde entre o galego tamén, onde entre o galego, porque quen nos los está pisando, como decía antes Manolo, son realmente o castelán, non? María Xosé. Non, eu quería decir que nas 4 destrezas que se consideran na escola dunha lingua, ler, escoitar, falar, escribir, a descoitarse, si temos o 100% castelán, galego, escoitantes, e no 50 temos un tanto por cento moi elevados. Non podemos deixar de pensar que aquel que entende escoitando é un paso moi adiante, é unha atitude posible que para poder recuperarlo, como dicía Suso. Entón, aí temos unha situación de partida espléndida que hai que aproveitar. A min o que me parece que temos un problema neste momento é a posible salto no que son os medios de comunicación, en videoxogos, xogos, etc. No que a globalización do mercado, que o atomamos en galego ou estamos perdendo unha parte desas posibilidades que é mellor non ter que recuperar, senón que construir no mesmo tempo que se están producindo. Eso é moi importante por unha razón. Vou ser breve. Antes, a vida nas aldeas era informal dende a mañán á noite. E a vida nas cidades, en gran parte, era tamén informal. O problema é que hoxe esa barreira tamén desapareceu. Por que? Pois porque no lugar máis recóndito da nosa xeografía pode haber un ordenador conectado a internet. É dicir, que a formalidade, as máquinas están xa na nosa vida. E é moi importante que as máquinas teñan... Exactamente, eso é transcendente. Escoiten galego. Manolo. Ben, eu gustaríame ser tan optimista como Suso, pero non podo serlo. Mellor televisión lentes, non? Non podo serlo porque eu teño fe nos datos, non? Suso preguntaba se na xente nova se gañamos ou perdemos. Eu digo, gañamos e perdemos, non? Respecto ás 4 destrezas de que falaba María Xosé, capacidade de entender, capacidade de falar, capacidade de ler, capacidade de escribir, en que gañamos? Pois na capacidade de entender estamos ao mesmo nivel neste momento que hai 20 anos, 30 anos. Na capacidade de entender o galego, no conxunto da poboación de Galicia estamos no mesmo nivel. Prácticamente toda a poboación de Galicia entende o galego neste momento. Sí, antes... Non, eu na vida que eu vivo en unha cidade, non. Sí, en que melloramos? Na capacidade de ler, nos 12 últimos anos, aumentouse espectacularmente. E aumentouse aínda moito máis espectacularmente na capacidade de escribir. Non recordo agora as cifras, non quero dar cifras, pero se hai 12 anos había ao mellor un 15% da poboación galega que era capaz de escribir en galego, pois hoxe ao mellor é un 68%. Isto que é influencia da escola, evidentemente da escolarización. Pero en que perdemos? Pois perdemos no uso. En iso hai que recoñecelo, porque é así, non podemos pechar os ollos á realidade. Entón, o que temos é que poñer precisamente as medidas, e medidas positivas, que eu concordo perfectamente en que hai que crear ilusión, hai que mirar ao futuro, hai que animar a xente, non creo nas medidas coercitivas nin nas mensaxes negativas, non? Pero iso non quer dicir que non haxa que partir dunha análise da realidade correcta, non? Por exemplo, hai un dato moi positivo. Eu antes falei, retomando unhas palabras de Marisol, da transmisión familiar, non? Hai un dato moi positivo. Por primeira vez, desde hai moitos anos, por primeira vez na xeración que ten neste momento de 15 a 24 anos, hai unha transmisión familiar en galego maior que dos 25 aos 34 anos. É dicir,
apréndese máis galego, aprenderon máis galego, a falar máis galego na casa os que neste momento teñen entre 15 e 24 anos que os que neste momento teñen 10 anos máis. Creo que este é un factor positivo porque é ademais a inversión dunha tendencia, non? E espero que teña continuidade no futuro, non? Pero precisamente a min dame pena que partindo dunha situación de partida tan boa, cun nivel de coñecemento do galego tan elevado, que non saibamos aproveitalo, tomar as medidas eficaces para lograr precisamente unha plena normalización do galego, porque evidentemente estamos nunha situación moito máis favorable que hai no País Vasco, por exemplo, que se... Temos 3 minutos, pidolles intervencións moi breves para que podamos tamén facer unha última ronda. Falando de números, os números de Santiago de Compostela, do censo do ano 2001, os peores que son sempre, falando de lingua, os da xente máis nova. De 15 a 19 anos, di o censo, por tanto aquí todas as familias de Santiago falan o galego sempre o 32%, falan o galego ás veces o 56%, non falan o galego nunca o 10%. Eu digo, na miña infancia non era así, que únicamente 10 de cada 100 mozos de 15 a 19 anos de Santiago non falasen nunca o galego, que non houvese máis que 1 de cada 10, na miña infancia non era así. Estes datos, é que non temos datos estatísticos de hai 100 anos, ou de hai 60 anos, pero estes datos son do censo do ano 2001, Santiago de Compostela. María Xosé, última intervención. Eu recordo unha enquisa feita por Suso Ferro, que deberíamos poder recoller de fai 30 anos. Está publicada. Está publicada. É que a situación era moitísimo máis penosa. E dende aí para aquí non ten nada que ver. Ti decías que antes todo o mundo entendía. Eu non estou de acordo. Eu vivín sempre un ambiente castelán falante en unha cidade, e na miña casa parte da familia non entendía o galego. Eu sei que eso era certo, Eu creo que, moi brevemente, eu creo que a situación de Santiago, se comparamos cas outras cidades, efectivamente é máis positiva, pero é verdade que estamos... Sí, temos... Digo o dato peor de Galicia. Sí. A cidade de Pontevedra, non falan nunca o galego o 31%. Sí, é verdade, efectivamente, é verdade que máis do 50%, é dicir, estamos nunha situación aceptable onde, de acordo con Manolo, e é verdade, parece que esa transmisión familiar non se... cos datos que acaba de indicar dese posible repunte, eu creo que esa é a liña na que temos que traballar. Nos temos que lograr, sobre todo para a xuventude e para a xente nova, eses maiores espazos para que podan vivir en galego, non? Sen dúbida, e eu creo que nesa liña estamos desde a Secretaría, e estamos e evidentemente temos que invertir moito máis traballo e esforzo no apoio aos xogos, ás novas tecnoloxías, etc. Eu creo que esa é a idea. Está permitido soñar. Pois con ese... É obligatorio soñar. Que mellor forma de rematar, non? Que con esa mensaxe temos que deixalo aquí. Pasou o tempo, a verdade, que voando. Espero que estiveran a gusto e que me visiten outro día para outro faladoiro, porque hoxe quedaron moitos temas enriba da mesa, A verdade que pasou a hora moi rapidamente. Moitísimas grazas, Manolo González, Marisol López, María Xosé Pérez Mariño, Xesús Ferro Ruibal, grazas por estar hoxe connosco. Nos volvemos o luns cun novo debate. Estarán aquí a Directora Xeral de Relacións Laborais e representantes dos sindicatos Comisións Obreiras, UGT e CIGA. Falaremos do 1º de maio. Que pasen unha feliz fin de semana.